temores infundados o la confusión, las suas vergonzas pesimistas e a súa hipocrisía arrogante. Así, mentre o sexo sexa tratado coa actual confusión, ignorancia e sofisticación, negación e indulxencia, supresión e estimulación, castigo e explotación, misterio e proposta, será asociado. Asociado coa duplicidade e indecencia, en vez da honestidade intelectual ou dignidade humana, dignidade humana. Chamo sexualidade o universo simbólico construído sobre unha realidade biolóxica. O sexo. Trátase dunha complicada mestura de estruturas fisiolóxicas, condutas, experiencias, sentimentos, interpretacións, formas sociais, xogos de poder. Como metáfora, o sexo é o significante e a sexualidade o conxunto de significados afectivos, prácticos, ideolóxicos que lle atribuímos. Seguro que o desexo
tra la proliferación das súas figuras. Tamén en materia de sexo, a proliferación está cerca da perda total. Aí está o segredo desta superproducción de sexo, de signos de sexo. Hiperrealismo do goce, particularmente feminino. O principio da incerteza entendeuse tanto a razón sexual como a razón económica. A fase da liberación do sexo é tamén a da súa indeterminación. Xa non hai carencia, xa non hai prohibición, xa non hai limite. É a perda total de calquera principio referencial. A razón económica non se sostén máis que coa penuria. Volatilízase ca realización do seu obxectivo, que é a abolición do espectro da penuria. Abolición do espectro da penuria. Que é abolición do espectro da penuria. Eso non se sostén tampouco máis que pola carencia. Cando se esgota na demanda, cando opera sen restrición, quédase sen realidade ou quedarse sin imaginario. Está en todos os lados, pero nunha simulación generalizada. Nunha simulación generalizada. Sexo obsesiona a realidade defunta do sexo. O sexo está en todos os lados, salvo na sexualidade. O sexo está en todos os lados, salvo na sexualidade. Sexo.
solo para os que xa non teñen amor. O sexo é o consolo para os que xa non teñen amor. Thank you.
iguais de dúas persoas en radical compañía. Extraña confusión. Sexo, erotismo e amor son aspectos do mesmo fenómeno. Manifestacións do que chamamos vida. O máis antigo dos tres, o máis amplo e básico é o sexo. É a fonte primordial. O erotismo e o amor son formas derivadas do instinto sexual. Cristalizacións, sublimacións, perversións e condensacións que transforman a sexualidade e a volven moitas veces incognoscible. Passionado.